Unha lingua é máis que unha obra de arte. É matriz inagotable de obras de arte. Ningún idioma alleo, por ilustre que sexa, poderá expresar en nome do noso os íntimos sentimentos, as fondas dores e as perdurables esperanzas do pobo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e gracia do idioma. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Estades a escoitar Rianxo Fala, un proxecto radiofónico diseñado polo equipo de normalización lingüística do IAS Félix Muriel. Na redacción contamos coa participación de Marta Figueira, Mauro Ribeiro, Álex Mariño, Enma Ordóñez, Celia Arcos, Sabela Loureiro, Andrea Ordóñez, Antía Lamas, Marta Valladares, Daniela Rodríguez, Isabel Saborido e quen vos fala neste momento, Pedro Calvo. E na parte técnica, Iván Otero e Marta Domingo. Ola a todos e todas os nosos radioouvintes. Despois dun parón de case 2 meses por mor de problemas técnicos, é unha alegría para todos nós volver a contar con a nosa audiencia. Neste programa especial, adicado a Castelao, imos ter música, entrevistas, lecturas, algo de historia e, sobre todo, moitas ganas e moita ilusión por saber que nos ides escoitar dende as vosas casas ou alá onde estiveses. E como ben dis, retomamos as nosas emisións radiofónicas cun programa especial que pretende dar a coñecer as actividades da Semana Castelao, deseñadas polo noso equipo de normalización lingüística para a semana do 28 de xaneiro ao 1 de febreiro. Grande Castelao! Pero teño entendido que nesta ocasión tamén a figura de Castelao está vencellada a Gandhi, non si? Certo, o noso instituto adica esta semana ao rianxeiro máis universal, figura central da escena cultural e política da Galicia do século XX, morto o 30 de xaneiro de 1950, en Bos Aires, vinculado ao seu pasamento e a súa faceta pacifista ao Día Escolar da Non Violencia e da Paz, que se celebra en lembranza da morte de Gandhi, acontecida 2 anos antes, concretamente o 30 de xaneiro de 1948. Coincidencias que hai na vida. Dende logo que sí. Pois, a que agardamos? Empecemos xa con este programa, coa música. Sí, coa nosa música. Que vos parece logo se hoxe ocupamos o noso espazo musical con algunhas das diferentes versións musicais que se teñen feito sobre o programa de Castelao Lela? Boa idea. Propoño empezar con Dulce Pontes. Adiante coa música, equipo técnico. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas
dame alento cas túas palabras, dame hacerme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida que teu doce amor, dame alento cas túas palabras, dame hacerme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida que teu doce amor, dame lume cas túas miradas, dame vida que teu doce amor. Leña, porque eu non quero mirarme nas meniñas dos teus olhos, non me deixes e ten compasión de mí, sem ti non podo vivir. A paz con letras mayúsculas, con pombas brancas, con símbolos nas bandeiras, cos dedos da man facendo unha V, fumando pipas con ramallos de oliveira, con metralletas fendidas pola metade, con mans pintadas de branco en murais. Segundo diferentes fontes consultadas na actualidade, hai 13 conflitos armados en África, 10 en Asia, 6 en Oriente Medio, 3 en Europa e 1 en América. Ti que opinas, Emma? Non é o que opino, Alex, é o que sinto. Unha fonda tristura. Sabías que Castelao, dende a súa faceta de artista, tamén colaborou en prol da paz deseñando unha tarxeta co debuxo dun hombre preso na cadea? Non o sabía, non. A postal deseñada por Castelao foi enviada por milleiros de demócratas americanos e europeos á Organización de Nacións Unidas en forma de tarxeta postal coa seguinte reivindicación: os povos de España están agardando pola xustiza que as democracias prometeron. Castelao tivo dende logo unha vida moi comprometida. Ben merece esta semana dedicada á súa figura como escritor, debuxante, político e, sobre todo, galego. Entre unha das actividades que se van a desenvolver está a exposición de debuxos creados polo noso alumnado, a partir das estampas dos álbums da guerra. Galicia, Martir, Antila en Galicia, Emiliazanos. Estampas creadas polo Castelao en 1937, en 1930 e en 1938. A exposición levará por título Álbums de guerra, sementes de paz. Un home de paz. Castelao era coñecido e querido por ser un home bo e xeneroso, e así o lembraba a súa irmá Teresa, nunha gravación feita poucos anos antes de morrer, por Xan Leira no seu documental Lembranzas de Castelao. Aquí tedes a historia dun home sen igual. Cando fun a Argentina non podo contar nada, porque non tinha lá. E cando viñamos para aquí, era unha meniña pequeniña, que estaba no cordo de miña nai, parece unha muñequiña pequena, non? Así que daquilo non me acordo nada. Acordo-me despois de que xando fun un pouquinho maior, cando iba á escola, daquilo sí, ainda me acordo moito. Pero onde estaba fora, viña, non? Estaba cos estudios. Pois, tiñamos a casa chea de alegría, non sei, unha cousa especial. Era moi bo, boísimo. Para min era a condición mellor que tiña. Tiña moitas, pero para min esa era de todas elas. Tamén, durante estes días, retomamos a nosa pomba da paz lingüística. Hai 4 anos, o equipo de normalización deseñou unha orixinal pomba que representa a paz lingüística. Con ela, queremos salientar e reivindicar que a nosa lingua debe ser respectada como algo propio e que coñecer outras linguas é respectar outros povos. A pomba leva escrita nas alas algunhas das mensaxes seguintes respecto do que entendemos como paz lingüística. Que ninguén se ríe de min por falar galego. Podermos aprender matemáticas e física en galego. Poder traballar en galego en Galicia. Poder facer o examen teórico do carné de conducir en galego. Que se respete a lingua que eu falo. Que ninguén pense que son persoa bruta por falar con geada ou seseo.
Ser atendido en galego polas operadoras de telefonía móvil. Ver filmes en galego nas salas de cinema. Que non me traduzan cando pido un café con leite. Recibir as facturas en galego. De seguro, aínda poderíamos escribir máis cousas, non credes? Daría, polo menos, para unha bandada de pombas. Por que non escoitamos agora a Astaroth e a súa versión de Lela? Paréceme unha boa idea. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Imos agora co noso primeiro entrevistado. Está aquí con nós Adolfo Muiños, alcalde de Rianxo. Antía e Andrea van ser as encargadas de facer as preguntas, cando queirades. Grazas, Daniela. Boas tardes, señor alcalde. Xa ian sendo horas de que o convidásemos á Radio Rianxo Fala, non cree? Sí, pois moi agradecido polo convite, un placer estar aquí convosco para respostar ao que queirades que falemos. Temos que darlle as grazas, xa que sabemos que acaba de chegar de Madrid, da Feira Fitur. Que tal foron por aí as cousas? Ben, é un programa que todos os anos estamos ali, estamos prácticamente en Fitur, pois todos os concellos de Galicia e do resto do Estado, xunto a países tamén estranxeiros, amosando un pouco o que queremos ensinar, que é Rianxo, Arousa e todo Galicia en xeral, pois que é un sitio fermosísimo de visitar, moi rico, con un patrimonio ademais moi importante, é o que queremos pois amosar ali. É un escaparate, digamos, a nivel mundial das cousas que interesan, e nese caso, pois imos co patrimonio do noso concello. Díganos, señor alcalde, que significa Castelao para Rianxo? Bueno, Castelao para Rianxo eu creo que xa non é Castelao para Rianxo, é Castelao para Galicia. Castelao pon a Galiza no mapa, pono á altura de calqueira outro país ou nación ou nacionalidade do Estado español e incluso dentro do que son as nacións de Europa, non? Eso é importantísimo. Todo o mundo coñece, ademais con agarimo, non? Cando falas de Rianxo, enseguidiña ven á cabeza Castelao, ven tamén a Rianxeira, tamén, ese tema musical, que tamén é bo sabelo que foi porque Castelao chegou a Buenos Aires no ano 1947. É dicir que un emblema como é a Rianxeira probablemente non existiría se non existise o propio Castelao. En ese senso, pois Castelao pois é un referente, xa digo, falabades antes e definíadelo dentro desta semana como un escritor, un político, un debuxante, un artista, a súa irmán decía que era un home bo, pois todas esas facetas son de Castelao. É un privilexio, desde logo, para Rianxo, é un privilexio que nacera aquí e que nos vinculen a Castelao, evidentemente, porque todo Galiza coñece a Castelao e, polo tanto, coñece tamén a Rianxo, non? Que distancia hai entre a sociedade para que Castelao elabora o seu discurso político e social ata o ano 1950, ano no que morre, e a sociedade do ano 2019? Bueno, son sociedades moi distintas, evidentemente, pero
hai, por así decilo, o traballo feito por Castelao, xa non digo hasta os 50, senón a partir do ano 30, que sae elixido diputado, até o ano 36, no que por culpa do golpe de Estado ten que abandonar o Estado español e iniciar un periplo, grazas a Castelao e o traballo que fai Castelao, o Partido Galeguista, Alexandre Bóveda, etc., pon a Galiza nun mapa que é importantísimo como nacionalidade. Entre o 30 e o 36 traballa nas Cortes Españolas e consigue que o que inicialmente estaba solo pensado para Euskadi e Cataluña, que é unha autonomía e ser recoñecidos como nación de seu, Castelao traslada tamén ese traballo, fai ese traballo e consigue que nas Cortes da República recoñezan a Galiza como nación e lle dean un estatuto. Isto despois vai permitir que tamén, morto Castelao no ano 50 e traspasado no ano 81 e 80 que nacen as autonomías, Galiza estea na primeira liña de saída, estea o conxunto a par das outras nacións. Entón, de alguna maneira, é moi importante o traballo desenvolvido entre o 30 e o 36 como deputado, porque vai ter a súa prolongación e vai permitir que, a día de hoxe, Galiza teña unhas prestacións e tamén un recoñecemento como nacionalidade histórica dentro da Constitución actual, pois, a par de Euskadi ou a par de Cataluña. E é moi importante. Varían os temas, varían os problemas, pero se miramos moitos dos deseños de Castelao, hai algúns que aínda podería estarlos facendo agora. E lembro, só por citar un, nestes momentos hai unha prohibición bastante grande de prohibición da pesca do xeito, da pesca da sardiña, pois Castelao xa ten un deseño no ano 36 que poñía as sardiñas volverían se os políticos quixesen. Xa se queixa no 36 ou no 35, bueno, por aquel entón, nos anos 30, de que hai dificultades que nós podemos producir moito, pero que, sin embargo, non nos deixan. Pois ese deseño que é para aquel entón poderíase estar dibuixando agora porque a Unión Europea ou o Estado Español proíben pescar sardiña no volumen que se desexaría para o progreso da nosa terra, non? No mes de outubro chegou procedente de Buenos Aires o cadro a derradeira elección do mestre. Foi no ver? Cal foron as súas sensacións? Ben, foi no ver, tiven ocasión de ir unha vez cando chegou o cadro, que convidaron pois tamén a asistir á presentación, mas teño que decir con sinceridade que non me gustou a maneira que houbo de presentar ese cadro. Ese cadro representa fortemente a represión, sobre todo na figura de Alexandre Bóveda que falaba antes, que foi asasinado no 36. Entón non é un cadro máis, non é un cadro que fale do ensino, como podería falar de que faltan pupitres ou faltan cadeiras nas nosas aulas ou que esta sala pudera ser mellor. Non é o mesmo. Estamos falando dun cadro tremendamente simbólico que representaba a moitísimos mestres asesinados. Daba a categoría de mestre Alexandre Bóveda, pero tamén falaba de mestres como poderían ser os irmáns Insua, Rianxeiros, que foron asesinados no ano 1937 por dar en clases, non? Por lo tanto, houve un momento de inicio que aí non quixen asistir como alcalde, entendía que non se conseguiu transmitir a idea de realmente do que cadro era. E tive unha ocasión de ir hai 15 días cun grupo de 30-40 veciños de Rianxo que asistimos a ver a exposición, a explicárnola. Evidentemente, é moitísima emoción, un cadro moi importante que probablemente non volvamos ver a non ser que vayamos a Buenos Aires, porque vai regresar a ese sitio, e foi emocionante. E tamén foi emocionante, como decía, ver a carón do cadro, que é un cadro bonito e que preside a exposición, ver no listado de 100 mestres e mestras asesinados no ano 36, como ali tamén figuraban con letras de ouro os dous curmáns que eran mestres de Castelao, os irmáns Insua, que foron asesinados no barco Eva, en Vigo. E foi moi emocionante as dúas cousas, ver o cadro, pero tamén ver a lista en ouro de mestres dignos, mestres represaliados e mestres asesinados durante o golpe militar. Cree vostede que a xente nova coñeza Castelao en toda a súa dimensión? Ás veces non o coñecemos nin os maiores na súa dimensión e aprendes cousas. Quero dicir, non é tanto de xente nova como de xente maior. Eu creo que a figura de Castelao ás veces hai que seguir dala a coñecer
aparecen pois cousas importantes, aparecen, bueno, pois temas que podemos conseguir de aprender de castelao aínda sendo maiores. Eu creo que é unha figura que hai cousas que tamén aparecen. Estes días, e aínda o vin fora, está exposto unha reproducción do cadro. Tedes tamén o volumen en inglés do Sempre en Galiza, tamén, que acaba de publicarse pois hai pouco. É dicir, que tamén se aprenden, hai elementos novos que che indican, pois vai por aquí, vai por alá. Bueno, pois son todas cousas que eu creo que hai. A figura de Castelao, como é moi ampla, pois dá para aprender moito. O ano pasado probablemente se fixo a mellor exposición de sempre no Museo de Pontevedra sobre a obra de Castelao. Estamos falando do ano pasado, é dicir, que unha persoa que morreu no ano 50 rematou a súa produción no ano 50, de repente nos encontramos en 2018 que se fai a súa gran exposición no Museo de Pontevedra, xuntando cadros que ás veces estaban agachados en casas, formaban parte de coleccións privadas ou estaban en museos colocados, espallados, e só podemos ver o conxunto da súa obra e ver unhas auténticas maravillas, ademais artísticas, pois o ano pasado en Pontevedra, no Museo de Pontevedra. A casa na que viviu Castelao na Rúa de Abaixo, en Rianxo, chegará algún día a ser un museo? O meu agardo que sí. Está tardando, porque a todos nos gustaría entrar en esa casa e ter, como se fai coa casa de Rosalía, que seguramente moitos e moitas xa veríades, non? Convertilo nese espazo, nese lugar onde todos imos buscando a Castelao, non? Ver, pois, algo do material da súa vivenda, da súa cama, da lámpara, que hai unha lámpara, sei que foi deseñada por el, que forma parte dun patrimonio da casa. Moitos deses cadros tamén agasallados pois por outros amigos de Castelao que eran grandes pintores, o Colmeiro, Maside, varios autores que poderían verse e apreciar moi ben esa vivenda, non? E todos queríamos entrar ali. Eu espero que en algún tempo pois todos sexamos xenerosos, que a Xunta de Galiza apadriñe de algún xeito a conversión en vivenda en museo, e que poidamos pois tamén a familia que é propietaria neste momento ceda e deixe que forme parte do patrimonio galego, non? Neste momento temos a Casa de Manuel Antonio aberta para a xente, é municipal, estáse traballando dentro xa da de Rafael Dieste, pero non teño nin que dicir que a que todos quereríamos ver e disfrutar é a de Castelao, non? Como xa, digamos, a xoia da coroa dunha rúa con eses tres emblemas, Manuel Antonio, Dieste e Castelao. Sería a guinda, non? E todos quereríamos estar dentro, non? Coñecía anteriormente a nosa radio Rianxo Fala. Bueno, que opinión lle merece esta iniciativa? A min a radio gustame moito. A radio creo que é un elemento importantísimo para aprendermos a falar. Eu mesmo fixen radio tamén, así moi afeccionado en Radio Negreira, en Radio Boiro. Tiña un programa alrededor pois da música galega, e eu creo que é un medio pois riquísimo, non? Coñecía, porque sempre vin as referencias das entrevistas que facía a través do xornal digital, o Bico da Ría, escoitaba un pouco algún dos programas que fixestes, non? Eu valoro moitísimo o traballo que se está facendo de descoberta. A verdade é que despois, a veces de estar co normalizador, seguro que ha de coñecer algúns programas que se fan aquí, pero tedes publicacións pois tamén a través do que é o equipo de normalización lingüística, que para min son utilísimos, pois os nomes das pezas dos barcos, pois o nome dos lugares, historias que tedes sacado a luz. Quero dicir que é un traballo riquísimo. E a radio enriquece toda esa información, vérteo, posibilita que incluso os pais nais poidan escoitar estes programas que facedes, vos escoiten a vos e saiban tamén a opinión. Desde logo, hai que darvos os parabéns polo traballo que se realiza desde a radio e animar a seguir así. Oxalá pois poida ir medrando e chega algún momento onde haxa xa unha antena que emita en directo incluso o programa. Agradecemos profundamente a súa colaboración neste programa e agardamos falar con vostede noutras ocasións, pero antes queremos pedirlle que lea un dos textos que o alumnado do noso instituto vai ler durante esta semana. A nosa tradición revélase no idioma, no espírito,
na cultura, no arte, no xeito de vivir e de pensar, no sentido trascendente da vida e da morte, no afán de universalidade e de particularidade, no amor á xustiza e as boas formas de convivencia, na identificación amorosa coa terra, na esperanza dun mundo mellor, na predisposición á poesía. Galiza é unha nacionalidade e como tal foi recoñecida en Berna polo 9º Congreso das Minorías Nacionais Europeas, adscrito á Sociedade das Nacións. Tamén está recoñecida pola Terceira Internacional como nación asoballada. Nación é unha comunidade estable, históricamente formada de idioma, de territorio, de vida económica e de hábitos psicolóxicos reflexados nunha comunidade de cultura. Somentes a existencia de todos os signos distintivos en conxunto pode formar a nación. Novamente, moitas grazas por ter estado aquí, con nós, na nosa emisora Rianxo Fala. Pero antes de que marche, que xa sabemos que ten moitas cousas as que atender, convidámolo a que quede para ver, ou mellor dito escoitar, a nosa seguinte convidada. Por primeira vez temos no noso estudo de grabación unha actuación musical en directo. Aldara Fernández, alumna de segundo de bacharelato, interpretará coa súa guitarra o tema musical Lela, o único poema escrito por Castelao. Adianta, Aldara, escoitámosche. Hola, boa tarde. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas, non é tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas, de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Que fermosa canción e que maravillosa interpretación. Moitas grazas, Aldara, pola túa compañía e convidámoste a que continúes con nós no programa. Continuamos logo. Que máis actividades hai no instituto ao longo desta semana? Pois o alumnado de segundo de bacharelato vai pasar por todos os grupos presentando o seu traballo.
Aspiramos a que Galicia sexa simplemente un paraíso. Traballo centrado na obra e na vida de Castelao. Tamén, tal e como comentábamos antes na entrevista co alcalde, faránse lecturas de algunhas das súas obras. Sí, en concreto, o xoves 31 contamos coa visita de Greg Patterson, escritor inglés que fixo a traducción de Sempre en Galiza ao inglés. Forever in Galicia, que foi representado polo propio autor, aquí en Rianxo. Escoitemos na voz de Sara Tubío como Castelao soa na lingua de Shakespeare. Hola, boas tardes. Galicia is a nationality and was recognized as such by the 9th Congress of European Minorities in Bern, which is affiliated to the League of Nations. She is also recognized by the 3rd International as a subjected nation. In order to know what a nation is an annex of the state, I am not going to venture into the legal jungle of any scholar, because the nation is a fact and not an idea, a real being and not a problematic entity. The nation is a stable community, historically formed by language, territory, economic existence, and psychological habits reflected in a cultural community. Only the existence of all these distinctive variants in conjunction can form the nation. Does Galicia have her own language? Does she possess distinctive territory? Does she have her own economic system? Does she have psychological traits that are reflected by an autonomous culture? In that case, Galicia is a nationality. Sen dúbida que un texto de nosa literatura sexa traducido a un idioma como este, como neste caso é o inglés, é un indicador de que existe máis alá das nosas fronteiras interese pola nosa literatura. E a nosa música e o noso folclore onde vai arrasa. Remexendo na rede na busca de versións de tema musical escollido para este programa, dei coa banda chamada A Mesma Lúa, grupo musical composto, entre outros, por Gautamar del Campo, un guitarrista sevillano e Manuela Elena, unha moza extremeña de orixen galego. Curiosamente, esta banda busca a mistura do flamenco coa canción popular galega. Desta mistaxe ten saído versións de temas como O Verdegallo, Miña Nai, Covento e tamén Lela. Escoitemos o resultado. Están as roas molladas, tanto como chover. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Lela, lela, leliña, porque neu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Lela, lela. Para falar disto de normalización, temos hoxe aquí con nós, neste programa especial dedicado a Castelao, a David Cobas, técnico de normalización lingüística, responsable do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Rianxo. David, polo que sabemos, inicia o seu traballo no eido da normalización como bolseiro no Concello de Santiago e na Universidade. Unha vez que rema a súa carreira, desenvolve a súa actividade profesional como técnico de normalización lingüística nos concellos de Laracha e Vigo,
nas universidades de Santiago e A Coruña e no Consello da Cultura Galega, así como tamén participa en proxectos relacionados coa normalización. Actualmente forma parte da directiva da Coordenadora de Traballadores e Traballadoras da Normalización Lingüística. Boas tardes, David. En primeiro lugar, grazas por estar aquí, colaborando co noso proxecto. E dígame, antes de comezar, que lle pareceu a versión de A Mesma Lúa? Bueno, gracias a vos por convidarme e a canción, a verdade, grazas tamén por descubrirme, non? Porque non a coñecía e a verdade que é moi bonita e intentarei rebuscar por aí para coñecer o disco inteiro, que é moi chula. Agora sí, imos coas preguntas. Explíquelle brevemente á nosa audiencia por que é necesaria a presencia dunha persoa que se encargue da normalización lingüística nun concello e cales son as funcións que desenvolve. Bueno, é necesario porque sabedes que durante moitísimos anos pois o galego foi lingua non oficial, lingua máis ben de uso familiar, pero que non era unha lingua oficial na administración, ni no ensino, non se podía ensinar, non se podía escribir nela, unha persoa non podía dirixirse a ela en galego, pois foi a partir dos anos 80, non, cando comezou a poder utilizarse, a ensinarse, entón pois necesitábanse persoas que acompañasen ese camiño, non? Que asesorase a administración, as persoas, que servisen para adaptar os textos legais, e sobre todo tamén para facer un traballo de dinamización, como facedes aquí tamén dentro do equipo de dinamización do Instituto, intentando animar a xente a que o empregue máis, non? Porque foi un idioma moi maltratado, entón había que pular porque se usase un pouquiño máis, non, na sociedade. Esta figura encargada da normalización tamén existe noutros territorios con lingua propia do Estado español. Supoño que naquelas provincias nas que só se fala castelán non será necesario este servizo, ou sí? De dinamización e normalización non. Evidentemente, nos sitios onde había outras linguas que non eran oficiais naquela época, sí. O que sí que hai noutros territorios monolingües son servizos lingüísticos ou de redacción, porque, por exemplo, o uso da lingua por parte da administración, que nunha época era moi escuro, non? Moi difícil, redactábase moi mal para que o cidadán non entendese os textos, pois iso sí que houbo que normalizalo tamén, non? Entón, aínda que fose nunha lingua normal, nunha lingua oficializada, sí que era necesario que se transmitise mellor a información. Entón, pois, hoxe en día hai administración, xustiza, parlamento, onde hai xente lingüistas traballando para que os textos que fagan sexan moito máis fácil de entender, que é unha parte do traballo que facemos os normalizadores tamén, aquí. Cal pensa vostede que é a saúde da nosa lingua en Galicia en xeral e en Rianxo en particular? Bueno, está complicada a cousa, porque a pesar de que conseguimos de que si que o galego estivese en moitos ámbitos que antes non estaba, pois o que a cambio o que temos é que a nivel de uso entre a xente pois decaeu bastante. Por outra parte, crecemos en coñecemento. Case todo o mundo coñece a lingua, sabe escribila. Bueno, hai cousas positivas e cousas negativas, como é o tema do uso, que vai un pouco para atrás. En canto a Rianxo, pois a verdade, ás veces, eu cando non son de Rianxo, e cando vin aquí por primeira vez, non hai moito, non a pasar máis dun ratiño ou de visitar simplemente Rianxo, pois o mesmo día fun a outro concello próximo, do cal non vou decir o nome, e a verdade é que notei moitísimo a diferenza, non? De como se falaba en Rianxo a como se falaba nese concello. Eso supoño que será polo traballo que se fixo e que se recoñece, que se sabe de fora,
desde fora que facedes aquí no instituto, por exemplo, que era un traballo que se coñecía por parte da xente, non, de fora. E despois tamén, evidentemente, pois ter todo o patrimonio que tendes, non, ter a Castelao, ter a Manuel Antonio, ter a Dieste, ter tamén a autores novos, escritores novos que están gañando premios nacionais en galego, non, como Gonzalo Hermo. Quer dizer, iso evidentemente serve para, supoño, para que vos sentades moi dignos, non, da lingua que falades e do patrimonio que tendes, non, a nivel lingüístico. Para rematar, faga para a nosa audiencia, se cabe, un pronóstico optimista respecto do futuro do galego. Non teño que facer ningún pronóstico, basta con vervos a vos aquí traballando, que a verdade que dá gusto. Iso está nas vosas mans, vos sodes o futuro, e se vos seguides facendo o que facedes a toda agora, seguro que o galego non vai ter ningún problema. Moitas grazas pola súa amabilidade. Agardamos contar con vostede en vindeiros programas para falar de normalización e convidámolo a ler un dos textos seleccionados para esta semana dedicada a Castelao. Moi ben, grazas a vos, e leo a continuación. Galiza, como grupo étnico, ten dereito a dignificar a lingua que o seu propio xenio creou, porque é unha lingua capaz de ser vehículo da cultura universal, porque lle sirve para comunicarse cos povos de fala portuguesa, porque non ten outra mellor para expresar os seus sentimentos, e porque perdéndoa xa non lle quedaría ningunha razón de existir. E agora sí, toca despedirnos de todas aquelas persoas que estivestedes a escoitar o noso programa, agradecendo especialmente a disponibilidade dos entrevistados, a participación do alumnado Ies Félix Muriel, a axuda de Chema Barano, equipo técnico, o apoio do equipo directivo e a todos os que fixeron posible esta semana dedicada a Castelao, cunha programación de luxo. Parabéns e moitas grazas. E para pechar o programa, escollemos a banda da Escola de Música de Rianxo, que baixo a dirección de Rafael Collazo Moares, editaron no ano 2017 un CD co título Unha noite de amor con Lela, no que Silvia Ferre interpreta a canción Lela. Con ela con Castelao nos despedimos. Ata o vindeiro programa. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como chover. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, porque neu morro quero mirarme nas
meniñas dos teus ollos